Sabes o que é unha cidade amiga da infancia? Quédate neste vídeo que te explico. Cidades Amigas da Infancia é un proxecto creado fai máis de 20 anos por UNICEF para protexer os dereitos dos nenos, das nenas e adolescentes. E agora, presta atención, porque ao final vouche facer unha pregunta moi sinxela. Cidades Amigas da Infancia son as que pretenden que nenos, nenas e adolescentes contengan espazos onde expresar as súas opinións e influir sobre as decisións que lles afectan. Cidades Amigas da Infancia son as que teñen servizos esenciais, como por exemplo, educación, sanidade ou apoio nutricional. Cidades Amigas da Infancia son as que contan con espazos para xogar, divertirse, que sexan seguros e que estén protexidos. Todo isto defendendo unhas igualdades de condicións, sen importar o seu nivel económico, as súas capacidades ou a súa identidade sexual. Agora atento que ven a pregunta. Crees que o Partido Popular apoia estas cuestións? Nós imos lembrarte algunhas cuestións, como por exemplo que o Partido Popular abriu zonas seguras ao tráfico, facendo imposible que un neno ou nena tea poida ir dende o Concello ata a Praza da Igrexa. O Partido Popular tamén apoia o desmantelamento constante da educación e da sanidade pública. Por último, os mecanismos de participación para o Partido Popular nin sequera existen. Falan de escoitar a xuventude e nin sequera comprenden, por exemplo, que a especulación da vivenda é un problema dramático. E con todo isto, pensas que o Partido Popular é amigo da infancia? Escríbenos en comentarios.